Que tal? Moi boas tardes. Máis de 17.000 millóns de euros para condonar a débeda catalana, máis de 2.000 millóns de euros que estaban previstos inicialmente. Acordo entre Esquerra Republicana e Cataluña, e todo isto na antesala do Consello de Política Fiscal e Financiera. Un total de 83.000 millóns de euros para todas as comunidades autónomas. Falaremos deste tema e de moitos máis asuntos cando son xa as 6:30 en punto aquí en Conexión Galicia e cos nosos convidados, cos nosos xornalistas. Aida Bao, xornalista de la cadena SER. Que tal? Que tal, María? Como estás? Apostamos hoxe polo tema económico, aínda que non sei eu se vai... Imos intentar que interese os que nos escoiten. Veña, Daniel Basteiro, director de Infolibre, como estás? Boa tarde, moi ben. Moi ben, perfecto. Imos por aquí, Hugo Pereira, xornalista de Diario. Un placer, moi boas tardes. Moi boas tardes, Víctor Rubido, director del Debate. Que tal? Boas tardes, moi ben. Ben? Moi ben. Bueno, pois comezamos, como dicía, cun asunto económico, pero cun asunto de máxima actualidade, acordo entre Esquerra Republicana de Cataluña e acordo co Goberno, un asunto que afecta a todas as comunidades autónomas e, por suposto, tamén a Galicia. Escoitamos. A condonación, que está claro por que se fai, porque está reclamando unha comunidade autónoma concreta, ou máis ben un grupo político ou grupos políticos independentistas de unha comunidade autónoma concreta, e por eso o Goberno a fai. Onte mesmo anunciaba o representante de Esquerra Republicana, nin siquiera lle deixou anunciarlo ao propio Goberno. Foi efectivamente Oriol Junqueras o primeiro que deu esta noticia, despois a ministra de Facenda saiu a confirmala e a engadir o resto de información sobre as comunidades autónomas de toda España. Primeira reacción, se enfado supino de moitos presidentes autonómicos. Sí, claro, moitos, todos do PP. Por suposto que moito enfado. O que pasa que, escoitando a Alfonso Rueda, chamoume a atención tamén as palabras do conselleiro de Facenda, que o que dixo esta mañá era que quería escoitar. Primeiro había que ir a escoitar mañá, escoitar, pensar e despois decidir. Por qué? Pois porque, claro, como sempre, as decisións políticas mestúranse coas económicas, non? Ao final, unha cousa é o plano político, a estrategia política, que o Goberno ten unha, por suposto, e o PP ten outra, non? O Partido Popular a nivel nacional di que, baixo ningún concepto, sae Feijóo a dicir que van votar que non, probablemente voten que non, pero despois está a votación no Congreso que realmente é a que conta, non? Eu, claro, entendo as comunidades que din, bueno, entendo a estrategia política a nivel nacional, pero é que, claro, por suposto son millóns para Cataluña, pero tamén para min, tamén para o do lado e o do lado. Tendo en conta que o PP está en 12 de 17 comunidades, entendo que aquí vai haber un equilibrio complicado no nivel económico, polo menos. Vai haber un equilibrio complicado por culpa deste acordo con Cataluña, con os independentistas? Bueno, eu que creo que os tempos nos que se mostraron e se deron a coñecer, digamos, esa condonación de deuda, pois implica, din claramente que unha concesión a Cataluña que está dentro do marco das negociacións do Goberno cos seus socios, neste caso con RC, para manterse no Goberno. É dicir, os tempos son clarísimos. Aquí o que hai de fondo é un sistema de financiación obsoleto, que o que reclama é o que pide o Partido Popular. E, sin embargo, unha cuestión troncal, digamos que unha columna vertebral do noso sistema de financiación, pois non se vai a tocar. É dicir, o tema principal do día é a condonación da deuda, efectivamente, se o resto das comunidades autónomas pois piden esa condonación, esa quita de deuda ou non. Eso é o principal, cando, insisto, temos un sistema de financiación autonómica obsoleto. Iso non se vai a tratar. Eu creo que aquí a cuestión fundamental e básica que levamos a moito tempo reclamando, o Partido Popular insiste diariamente, en que hai que, digamos, de forma multilateral, por lo tanto, pois falar dese sistema de financiación obsoleto, e aquí non se vai a tocar, co cal eu creo que vai ser unha reunión bastante, un Consello de Política Fiscal bastante inservible en términos funcionais. Descafeinado, non? Basteiro, cal é a tua opinión? Bueno, eu coincido con Hugo en que hai un problema de fondo clarísimo, que é o sistema de financiamento que leva máis dunha década caducado. Ese é o problema de fondo e é o que se debería, eu creo que abordar con urxencia. Pero aí non están de acordo nin nos mesmos partidos, nin dentro do Partido Popular, unhas comunidades din unhas cousas, outras din outras moi diferentes, e o mesmo pasa no Partido Socialista, non? Despois temos unha negociación que, como tantas noutros momentos, con distintos gobernos á fronte, xorde de negociacións con partidos concretos, e despois temos unha realidade e unhas consecuencias que eu creo que compra analizar, non? Fálase dunha cesión a Cataluña ou aos independentistas, pero se vemos a aplicación noutras comunidades, vemos que hai comunidades que van salir tanto ou probablemente máis beneficiadas. Andalucía.
Poño o caso de Galicia, non? É dicir, a condonación da débeda galega sería dun 33%, fronte ao 19% que é o de Cataluña e que é o que é a media do sistema. Nos presupostos da Xunta de Galicia deste ano, en vigor, a débeda, tanto xuros como amortizacións, son a terceira partida de gasto. Son 1.700 millóns, non? E se se condona un tercio, un de cada 3 euros, Galicia terá unha moi boa situación, unha mellor situación, se se quere endebedar máis, terá, pois, calcúlase que na contorna dos 100 millóns de euros que se aforrará, polo menos no primeiro ano, non? En xuros, é dicir, 100 millóns de euros do presuposto da Xunta de Galicia para dedicar o que queira. Non é isto de que a débeda cambia de sitio, non, son intereses, xuros que se deixan de pagar, non? Entón, eu creo que o acordo pode xurdir e pode ser moi criticable dunhas negociacións con partidos independentistas, pero son unhas negociacións que levaron moito tempo e que parten dun acordo de investidura onde, evidentemente, eu creo que houve un achegamento de posicións e un interese por facer efectivo e aplicable a outras comunidades autónomas. Hai moitas comunidades autónomas do Partido Popular que, aínda que creen que isto non é unha solución ao financiamento, non é, está claro, si é un alivio. Hai comunidades como Andalucía que pedían a condenación da débeda de 18.000 millóns. E segundo, xa remato, e segundo o que está en riba da mesa, pois van ter máis cartos condonados dos que reclamaban. Dito isto, se falas da complexidade, e metemos a palabra Congreso, hai lío. As maiorías son moi precarias e, evidentemente, sabemos que sacar calqueira lei, e isto precisa unha lei, vai ser moi complicado. Querías facer un apuntamento e deixo abierto. Digamos, un alivio en términos relativos, en términos de comunidades autónomas, pero non en términos xerais, que eu escoito a veces ao PSOE ou, digamos, aos seus socios independentistas falar do tema da quita de deuda e parece como que se elimina a deuda. A deuda é imposible, é dicir, é imposible eliminala. É dicir, non hai esa capacidade máxica de eliminar a deuda, non? O que se fai é, basicamente, bueno, pues que pasa digamos, de estar baixo a titularidade da comunidade autónoma pasa a estar a titularidade do Estado general, pero non desaparece a deuda. Correcto. Sigue aí. Quenda debía interrubido que aínda non puido intervir e logo facedes un apuntamento. No, a mí pareceme que, efectivamente, enlazando con esta última, a débeda non desaparece. Claro. Seguimos pagando todos nós. É dicir, que a pagamos cos nosos impostos. España ten un nivel de endebedamento altísimo. Con Pedro Sánchez crecimos dende o 18 ata aquí 400.000 millóns de euros de débeda. Somos o segundo país máis endeudado da Comunidade Europea. Curiosamente, Cataluña é a comunidade que peor xestionou. É curioso que, sendo unha comunidade de unha gran tradición autonómica, sin embargo, que mal xestionaron a autonomía. Dende Pujol, somos a comunidade con máis deuda, con moita diferencia, e ademais hai que dicir que isto é do FLA. FLA é Fondo de Liquidez Autonómica, que a creou o goberno de Mariano Rajoy para darlle diñeiro ás autonomías nun momento dunha crisis económica brutal. E, curiosamente, Cataluña foi a que máis diñeiro levou de todo o conxunto de España. Levou 70.000 millóns de euros do Fondo de Liquidez Autonómica na época en que era ministro Montoro. E son de aí, dese fondo, de donde desaparece esa débeda. Pero, como moi ben decía Hugo, esa débeda non desaparece. Esa débeda pasa de estar nun papeliño a nome das comunidades a estar noutro papel no nome do goberno. E todos sabemos, ademais, que isto é, en realidad, o pago por un apoio de un dirixente, de un político que non ten unha maioría. Sánchez non tuvo unha maioría electoral, porque é a segunda forza en votos, non ten unha maioría no Parlamento, porque vemos constantemente que ten que estar negociando cando non é con Junts e con Esquerra, cando non é con Esquerra e co PNV, e despois non ten unha maioría social, evidentemente. Entonces, a min pareceme que a democracia non só é votar, a democracia é cumplir e asumir responsabilidades. Entonces, os señores catalanes deberían asumir a responsabilidade fronte, por exemplo, unha comunidade como a galega, que mentras os catalanes se foron o Fondo de Liquidez son 70.000 millóns, pero a débeda está preto dos 90.000. Pois, mentras eles gastaron, e máis curiosamente non lles luceu nada,
porque non teñen, por exemplo, as infraestructuras que en materia, por exemplo, do metro, que é unha cousa moi popular, non é unha cousa de millonarios, pois que ten Madrid, pois eles non a teñen. Sempre está protestando pola súa situación de infraestructuras que podían facer. Por tanto, a mí pareceme que efectivamente non é tanto condonar a deuda como asumir responsabilidades en democracia, que en este caso non as asumen. E hai un último apuntamento. A débeda non toda ten o mismo tipo de interés. Hai unhas ao 4, outras ao 2, outras ao 1, e entonces, claro, como moi ben di Moreno Bonilla, dixo, no, se eu non quero que vostedes me quiten un problema de interese, eu quero que me financien ben. É dicir, son unha autonomía con máis habitantes, con máis territorio, quero que me financien ben. E iso é un pouco, Valencia é outra. Valencia probablemente é a peor financiada históricamente. E aí enlazo ca primeira intervención de todos, que falta unha gran política de financiamento das autonomías, unha posta ao día, non? Queríades facer un apuntamento por aquí, non? Sí, eu quería só plantexar, son 100 millóns de euros moitos cartos ou poucos cartos en Galicia? Cantas camas de hospital son? Cantas prazas en escolas infantís ou en escolas públicas? Cantas axudas á dependencia? Pois esos son máis ou menos os intereses, os xuros, que se calcula que podería aforrar, e iso si é aforrar, eso non é que se cambia dun lado ou outro a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia dedica 1.700 millóns o ano, tanto a amortizacións, que son evidentemente a grande parte desa partida, como os xuros. A capacidade de Galicia para endebedarse máis, se así o quere e o require, melloraría. Os xuros baixarían. A condonación para Galicia é 33% fronte ao 19% da media. É dicir, a min pareceme unha cifra bastante importante. Pero por que non falamos de aumentar a financiación ás comunidades autónomas, por exemplo, digo... Pero non hai acordo. Claro, eu creo que son debates distintos. O mellor é inimigo do bo. É dicir, hai algunha proposta nalgún dos grandes partidos que agora estea sobre a mesa que resolva esta cuestión? Entón, á espera desa proposta, temos que rexeitar calqueira tipo de alivio que poida mesmo beneficiar os cidadáns de Andalucía, de Galicia, de Castela-La Mancha, a todas as mutualizar a deuda, que basicamente o que isto, mutualizar a deuda, é dicir, compartila entre todos os españois, non creo que sexa a solución máis básica para aumentar, digamos, os servizos públicos. Eu creo que aí, nese caso, teríamos, estou de acordo, teríamos que falar de aumentar os, digamos, o número de millóns que se dan efectivamente ás comunidades autónomas e, polo tanto, poder mellorar os servizos públicos, que eso, neso, creo que estamos todos de acordo, pero non creo que para os servicios públicos o ideal sexa mutualizar a deuda. Haberá outros instrumentos, efectivamente, como aumentar, insisto, o financiamento ás comunidades autónomas. Eso, perfecto, se falará e estamos, creo que todos de acordo. Mutualizar a deuda non creo que sexa a solución para iso, claro. Vamos a ver, efectivamente, como estás dicindo, non? Todos estamos de acordo en que habería que repensar o modelo de financiación das comunidades autónomas. E como dicía Bieito, efectivamente hai comunidades que históricamente están infrafinanciadas, Murcia leva moitísimos anos dicindo, a Comunidade Valenciana, e máis no momento no que están os valencianos, en fin. Pero eso é un debate que terán que abrir os partidos e que creo que prácticamente todos os xornalistas de España coincidimos en que hai que abrir ese debate, e moitos políticos tamén coinciden, o que pasa que non hai unanimidade na proposta, e outro é o que está pasando hoxe. Eu creo que falar de mutualizar tampouco é de todo xusto, porque é o que dicía Dani, que non exactamente o mesmo. Os intereses non son os mesmos, hai comunidades que aforran intereses, e por puntualizar, Andalucía, o goberno de Moreno Bonilla, hai 3 anos dicía queremos 17.000 millóns e agora se lle dan 18.000. Antes de continuar co debate, quero que escoitemos a Núñez Feijóo, porque nas últimas horas xa dixo rotundamente votarán no. En definitiva, los independentistas piden y los españoles pagamos. Y eso no había pasado nunca en la historia democrática de nuestro país. Los presidentes del Partido Popular van a votar que no. Van a votar que no a la desigualdad, a que se premie la mala gestión, a los privilegios y a la compra de la presidencia del gobierno con pago en efectivo del dinero de todos los españoles a los independentistas. Van votar que no porque entenden, Núñez Feijóo, entenden dende o Partido Popular que a condonación da débeda de todas as comunidades autónomas únicamente ven dada porque inicialmente existiu un pacto con Cataluña precisamente para isto, non, Bieito? Sí, eu xo dixen antes que isto obedece exclusivamente a pagar o apoio da presidencia e a permanencia na Moncloa, dada a inestabilidade que hai no Parlamento un día, unha sesión sí e outra tamén, non?
Pero a mí o que me chama a atención é que, sí, ahora de repente 100 millóns, home, podemos mirar os presupostos en donde se van tantos cartos en outras materias que podían ser perfectamente destinadas a camas e plazas escolares, é dicir, pero, por outra parte, tamén me chama a atención a preocupación dos tipos de interés dunha das comunidades que mellor se financiou e mellor se administrou, como é Galicia, fronte á débeda que España acaba de acadar dende o ano 18 hasta os nosos días, que son 400.000 millóns de euros máis de débeda. Bueno, pois se nos preocupa tanta débeda, podemos empezar xa por repensar o sistema de gasto público do conxunto do país, non? Bueno, é dicir, só por puntualizar, España ten unha débeda de un 101% do PIB neste momento. Canto? 101% do PIB, que é moito máis, é certo, por exemplo, dos límites que marca... Todo o PIB é un 1% máis. É un 1% máis. É como unha familia que ten foi unha casa, ten esa débeda... A teoría económica explícanos que as administracións non funcionan exactamente igual que as familias. É moi pedagóxico. A débeda que ten España é exactamente unha familia que ten un patrimonio... Estamos de acordo, é un dato. É moi breve, é moi breve. É un patrimonio que ten unha casa. Pois esa familia debe toda a casa máis un 1%. Eso é exactamente a débeda de España. Sí, todos sabemos, e a teoría económica explícanos que as administracións poden incurrir en déficit e en débeda, por exemplo, para afrontar problemas como os da pandemia, non? É dicir, desde a pandemia, o Estado español, é dicir, a suma das administracións públicas, porque é verdade que a débeda non é como enerxía, non? É dicir, permanece de alguma maneira, non? Os xuros é outra cousa. Decreceu, é dicir, baixou en 20 puntos do PIB, que é como se conta, por certo, a débeda, pero é que, teño aquí os datos de diante, Grecia ten 158%, Italia 136%, Francia 113%, Bélxica 105%. É dicir, países tamén acreditados e do entorno europeo que teñen máis débeda. É dicir, España nese momento está nunha situación económica bastante favorable para facer política social e ao mesmo tempo baixar a débeda e o déficit, que é o que está a facer. E iso eu creo que é incuestionable. E se ademais se lle permite ás comunidades autónomas, moitas delas pedindo isto desde hai moitísimos anos, reducir a carga que teñen en xuros e en amortizacións, eu non entendo por que, polo mero feito de que se acadou un acordo con Esquerra Republicana que despois se fixo extensivo a todas as comunidades, ten que ser unha mala idea. A intervención de Hugo, rematamos con este tema, veña. Que creo que España tampouco que sexa un exemplo en creación de riqueza, es decir, a productividade, aínda que lixeiramente está crecendo, concatenamos canto meses, podemos falar hasta anos de crecemento da productividade cocal. España, digamos, un exemplo de productividade e de xeración de riqueza, de logo, non é. Non é. E segundo, se pode crecer tamén de forma expansiva, é dicir, se está aumentando a poboación en España, é evidente que o PIB español vai aumentar. Non estou criticando, efectivamente, que aumente a poboación, que haxa máis inmigración. Non critico iso, dende logo, pero insisto, o crecemento expansivo está aí. Iso din todos os expertos economistas. É unha forma tamén de crecer, aumentando a poboación, aumento a PIB, e falamos de creación de riqueza. Pois non é tan así, é un crecemento máis ben expansivo. Co cal, sempre, a nivel económico, sempre hai que intentar ir máis alá e desgranar todos os datos, porque nos encontramos que ás veces non é como parece, non como reluce. Veremos que pasa mañá neste Consello de Política Fiscal e Financiera, no que non hai moita esperanza posta por ninguna das partes. Quería, antes de que vayamos aos tribunais, facer un último apuntamento, porque Junts, nestas últimas horas, retirou, curiosamente, esa cuestión de confianza que hai tan só 2 meses, pedía o presidente do goberno. Ai, Davao, por qué? Mira, por qué? É que con Junts... É que por qué sempre vas por min? Claro, vai por min. A ver, é que isto, claro, encima, saiu un fin de semana, que no meu caso estaba traballando. Bueno, pois o que falámoslo aquí cando saiu o tema, cando empezamos a falar de que isto era unha forma, un hiperbolismo político, Junts dándolle os seus algo, cando en realidade é un tema que compete o presidente do goberno. Sánchez xa dixo que, independentemente de que saíra adiante, non se a someter a esa cuestión de confianza, é unha decisión que lle compete a él, pero que agora nin o xesto, nin sequera un movimento político, porque lle fan moitísimo caso o intermediador internacional. Bueno, é que, en fin, é que claro, teño que poñer coto o que penso, porque senón, pero claro, é Junts, non sei moi ben, o que teño moita curiosidade por saber como van xustificar ante os seus, sinceramente, porque isto de que, bueno, de que a persoa que está tratando de intermediar nas conversacións lles recomienda que o pensen e que les digan, bueno, que nos importa tantísimo que diga esta persoa. Quería preguntar, Bieito, é crible que
prescindan desta cuestión de confianza sen recibir nada a cambio? Non, eu supoño que haberá algún pacto. De feito, estaba Zapatero negociando con eles, non? O sea que supoño que sí. Hai que pensar que moitas destas cousas en política, os cidadáns solamente... Isto é un teatro. A cidadanía está no patio de butacas e arriba no escenario hai uns persoeiros que nós estamos vendo, pero hai moitos que salen nas bambalinas, negocian cousas. Aquí os negocios é algo seguro. A versión, claro, no, a versión oficial do PSOE que consultaba precisamente con fontes oficiais, con fontes relevantes do PSOE esta mesma mañá, o que me din é que, bueno, é unha cuestión de que quereron o mediador. Eu non mo creo tan así, é dicir, non parece lóxico que Junts da noite a mañá pues, tomara como palabra, digamos, o que diga o mediador, e que, por tanto, ¿no? Eliminaran a PNL porque o mediador pediu que, por favor, eliminan a PNL. Non parece moi creíble, pero, dende logo, insisto, preguntando por activa, por pasiva, tanto a fontes do PSOE como tamén a fontes do goberno, din que non hai nada máis que iso. Digamos que Junts que creou o mediador e que, polo tanto, tensaron demasiado a corda, os de Junts se refienden ao PSOE, non? Tensaron demasiado a corda que agora están recollendo cable, non? Como se di coloquialmente. Isto que en segundo, o que sigue aí en riba da mesa, eso sí, eso non cambiou, é a exixencia da competencia de inmigración. Eu, claro, preguntaba no PSOE tamén esta mesma mañá, pero a ver, a competencia de inmigración, o artigo 149 da Constitución di clarísimamente que unha competencia exclusiva do Estado. Que se pode facer nese sentido? Claro, o que xa falan é de delegar a competencia de inmigración. Aquí agora o que hai que ver é que se delega, porque non se pode delegar a competencia como tal, é que se delega, dentro da delegación, que se delega, non? Aquí eu creo que onde están xa as negociacións neses momentos, Junts intentará vender isto como que é un traspaso da competencia de inmigración, dende o PSOE dirán, dende o goberno PSOE dirán, non, nos delegamos. Eu creo que rematará así a historia, pero creo que xa nestes momentos aquí a cuestión básica e troncal que se está a negociar é efectivamente que se delega dentro da competencia de inmigración. Difícil venda ten ante o seu electorado, non, Junts? Bueno, depende, eu estou con Vieito, creo que ten que haber algo que non se nos está a contar. Que non que algo estarán a pactar, creo que a propia voceira do goberno foi a que falou de que hai un diálogo, non? Sí. E iso é evidente, non? É dicir, isto é un balón de oxígeno para o goberno que, aínda que non fora a ter consecuencias tangibles, porque era unha petición para que o presidente do goberno decidira unha cousa que xa dixo que non quería facer, porque poría en risco a súa propia presidencia, o que é inverosímil é que agora este mediador salvadoreño, con todos os respetos, non, con todos os respetos, pero efectivamente, Galindo, diplomático, resulta que non sabemos nin o nome, e de repente ten unha idea brillante e Junts per Catalunya, que lle explica ademais a política española, supoño que é Junts per Catalunya, por si non a coñecía ben, entonces Junts per Catalunya di clarísimamente, temos que retirar a petición de moción de confianza porque foisenos das mans, non? Eu creo que haberá algunha negociación, o cal é, desde o meu punto de vista, lóxico. Temos un Parlamento moi fragmentado, temos os dous principais partidos de España totalmente afastados e enfrontados, con uns niveis de hostilidade por ambas partes altísimos, e hai dúas vías para gobernar ese país, unha que non suma, que é PP e Vox, e o PNV non parece estar pola labor, e xa sabemos como se levan últimamente o PP e o PNV, e outra, todos os demais. E aí fai falta Junts. Non tomemos sempre o pé da letra o que di Junts. Non, porque cambian cada semana. Tampouco sobre a migración. Cando falan de competencia integral, pois xa veremos que é integral. Que queda, non? Sabes? E despois, lembrade que hai un pouquiño, saleu Puigdemont ali en Bruselas, creo que foi, e dixo que unha moción de confianza ou rotas todas as negociacións, despois foi o lío aquel do decreto, lembrade que Puigdemont dixo que volvería a Cataluña, quedaría en Cataluña para ser investido, fixo aquel circo e despois... dixo máis, dixo que se perdía as eleccións que marchaba. Efectivamente, que deixaría políticas e tal. Sí, Puigdemont ten hemeroteca. Estamos afeitos ás veces a, bueno, claro, porque é todo tan emocionante, non? Cando falan e son tan magos e ceremoniosos a hora de tal, que todos nos poñemos un pouco nerviosos, pero despois do dito ao feito hai un bon treito. Sí, dende logo, nunca tanto falamos de Junts e nunca tantas palabras incumplidas, porque piden unha cuestión de confianza un mes, o mes seguinte aquí tan di unha cousa e o día seguinte outra. Un punto de inflexión, é dicir, isto non ten un pase estratégico.
quen se dedique, digamos, un pouco a esa chese Perden política, credibilidade. isto é incomprensible. Claro, Isto que totalmente. fixo Junts de recoller, como dicimos coloquialmente, recoller o cable, é incomprensible estratégicamente. Pero é certo que Mira que lle veño algo ten que dando haber. voltas, Pero si encontrando o algún mediador tipo salvadoreño. de explicación o de Junts, pero de verdade, é inexplicable. Hai que saber se Vieito Rubido sabe xa No, eu non sei. o que lles prometeron. A exclusiva. O mediador é Zapatero. Clarísimamente. O que estivo aí negociando, falando e prometéndolle probablemente cousas que non debe prometer foi Zapatero. O pobre mediador, que eu reconozco que non lembro o seu Galindo, nome. Galindo. Francisco Galindo. Sí, quedamos Francisco todos con Galindo, non? Pero sí, Pois pero Galindo, non escoitáramos Fernando falar moito del, la verdade. Sí. Pero eu creo que non, que efectivamente ten que haber algo. Non vou dicir a vehemencia verbal de Miriam Noguera no Parlamento, Sí. non se justifica este marcha atrás se non hai algo. Efectivamente, falábase do tema de... Están moi preocupados os de Junts polo crecemento de Orriols, que era da Alianza Catalana, que é todo o seu discurso basado en un discurso de xenofobia fronte aos inmigrantes. E nas bases de Junts creo que eso está medrando moito e teñen enquisas de que agora mesmo podería ter preto entre 9 e 10 escanos no Parlamento Autonómico a señora Orriols. Carai. E aí é onde ao mellor eles interesalles no mercado interno catalán decir, oye, vamos a nos a encargarnos das fronteiras e tal. Creo que sería un erro porque eu creo que España, dentro, ainda que fora, imaginade un Estado federal que non o é, as fronteiras sempre nos Estados federales, por poñer un caso Suiza ou Estados Unidos, dous exemplos moi distintos polo tamaño, o que é a fronteira é común, é unha defensa dunha forza común. Bueno, cambiamos de asunto, marchamos, como non, unha semana máis aos tribunais, Tribunal Supremo, novo auto esta mesma mañá, xa pensábamos que non íamos falar do fiscal xeral do Estado, pero sí, novamente sí, outro martes máis. O magistrado di que atopa unha evidencia de que se fixo desaparecer as probas, de que García Ortiz fixo desaparecer esas probas. Soubémolo esta mañá, como dicía, a través deste auto, e pouco despois escotábamos a voceira do Goberno, a Pilar Alegría. Y sobre la pregunta del fiscal, desde luego además hay que respetar un proceso de instrucción que todavía sigue abierto y la posición del Gobierno la conocen porque es clara y manifiesta desde el primer momento y no ha variado. Dúas veces se lle preguntou a Pilar Alegría, dixo prácticamente o mesmo nas súas dúas respostas, aínda que 200.000 veces preguntouselle xa na rolda de prensa posterior ao Consello de Ministros se seguían apoiando o fiscal xeral do Estado. Eu creo que non van sair de aí, Eu creo que, vamos, Nos xa non saíron tentámolo ata cada agora, martes. hai que intentalo, pero non van sair de aí. A ver, é certo que o xuiz é moi claro con respecto ao borrado de probas, o fiscal sempre ten dito que era por seguridade, por a información que ten el no seu terminal, eso que di o fiscal, haberá que ver cal é a conclusión. En todo caso, hai que destacar que Hurtado, polo que estiven vendo, di que ese borrado de probas en todo caso non ten relevancia penal para o propio García Ortiz. Sí, non ten relevancia penal, pero sí, non me lembro exactamente da frase, influe na investigación, porque tivo que practicar máis diligencias precisamente por ese borrado, non? Claro, e despois destacar algo que a min pareceme unha boa noticia, que é o feito de que o xuiz decidira que a partir de agora os informes da Guardia Civil hai que ir a consultalos ali. Mais que nada, polo que comentábamos outro día, que ao final que os datos persoais, tanto do novio de Isabel Díaz Ayuso, como do fiscal xeral do Estado, como de calquera cidadán, pois non deben estar publicados nin o seu domicilio, nin o seu teléfono, nin as chamadas de non sei cantos meses, é dicir que eso non tiña ningún sentido que estivera publicado. Hugo. As filtracións, efectivamente, por continuar, non son un problema en todos os sentidos. Tamén a filtración do novio de Ayuso, un documento privado que nunca se teria que haber filtrado, se filtrou, e agora estamos vendo incluso a filtración de correo electrónico do fiscal xeral do Estado, insisto, tampouco se teria que haber dado. O teléfono personal e o teléfono personal, a dirección e todo. Dende logo, hai un problema en España, eu creo que co tema das filtracións judiciais. Eso é evidente, pero máis alá diso, que tamén que o magistrado, neste caso Hurtado, diga que evidentemente hubo un borrado de datos por parte do fiscal xeral do Estado, que entre outras funcións ten a de loitar, non? Porque en España se aplique correctamente o Estado de Dereito e que se faga, digamos, Borrado de
datos o día que se soubo investigado. Claro, pero como foi momentos antes de que comezara oficialmente a investigación, pois co cal non ten relevancia xudicial. Bueno, pero aquí hai unha evidencia, aparte de que textualmente, literalmente, é evidente que borrou datos. Home, que teñamos un fiscal xeral do Estado, que é evidente que borrou datos dunha investigación, me parece, sinceramente, moi grave. Teña ou non relevancia a nivel judicial. É dicir, teña ou non relevancia. Me parece moi grave que borrara datos. E, ademais, que asenta un precedente importante. É dicir, agora, os fiscales que estén nos xuicios, digamos, que o imputado diga, no, é que eu borrei datos. Bueno, pois entón, que agora a Fiscalía terá que decir, bueno, pois borrou datos, entón será por unha cuestión de personal. Bueno, insisto, é unha especie... Outra cosa que douche razón, que o timing... Pero é certo que non é o mesmo fiscal xeral do Estado que un cidadán calquera borrando datos. Evidentemente, é unha hipérbole que acabo de decir, pero unha hipérbole que evidencia un precedente que está marcando o fiscal do Estado. É que borrei datos por unha cuestión persoal. Non, persoal non, de seguridade precisamente profesional. Eu creo que a cuestión de seguridade quedou probada que non era así. En tanto en canto borrou os datos precisamente o día que se soubo investigado e tamén sabemos que recibiu esa información nun correo persoal de Gmail, non? Que borrou a conta. Que aí son moitas sospeitas, pero non probas, non? E aquí o que conta son as probas, é dicir, a ausencia de proba non é unha proba mesma. E isto xa o recoñece o propio xuiz Hurtado dicindo que non ten relevancia penal. E deso estamos a falar, de si ten relevancia penal ou non. O resto, evidentemente, son opinións de todos, mesmo do xuiz Hurtado, que tamén está nun duelo al amanecer insólito. Fiscal xeral do Estado, magistrado do Tribunal Supremo, isto non vimos na vida, e ademais os dous atacándose por tierra, mar e aire, non? Ten en conta tamén quen é o fiscal xeral do Estado e que información manexa, é dicir, non borrou solo unhas chamadas ou uns datos, borrou uno todo, e nese todo tería que haber datos supersensibles, datos que agora, non teño ninguna dúbida, que estarían en todos os medios de comunicación sobre investigacións, ou poderían estar, sobre investigacións antiterroristas, sobre todo tipo de casos, é dicir, hasta que punto o fiscal se estaba protexendo a si mesmo dun delito que non sabemos si cometeu ou non cometeu, porque non hai, desde o meu punto de vista, probas, o mesmo xuiz di que non hai relevancia penal nese borrado, e ata que punto estaba protexendo, sabendo que hai un problema, como di moi ben Hugo, de filtracións no sistema judicial, a propia institución, tendo en conta que o fiscal xeral do Estado é aquela persoa para que ningún caso, ninguna causa é secreta en España. Bueno, evidentemente, a sospeita é libre, é elástica, pódese chegar hasta calqueira punto, non hai maneira de refutala porque non estamos falando no terreo dos argumentos e das probas, non? Pero ese é o terreo da xustiza e ese é o eido no que está agora mesmo o caso. Vieito. Bueno, eu coincido con todos en que España ten que plantexarse seriamente a cuestión das filtracións. En Francia están prohibidas, en Francia. En o Reino Unido non están prohibidas, pero se produce algunha, como quen fai a instrucción, curiosamente, é Scotland Yard, non é distinto ao sistema español, pois evidentemente ali rodan cabezas e se filtran. Eu creo que o tema das filtracións é moi malo porque neste caso, pero noutros máis, no seu día a Púnica, que meteu a 89 persoas, entre elas eu sempre poño o caso de Lucía Figar por 1.500 euros, tivo que deixar de ser conselleira, 8 anos imputada. Este tipo de filtracións xenera un ambiente moi tóxico na sociedade. E a mí pareceme que, efectivamente, deberíamos reflexionar seriamente sobre as filtracións que non son nada boas, porque despois pasan os anos, quedan exonerados, desimputados. No caso da Púnica, para min o máis paradigmático, porque foron 89 persoas imputadas e quedaron 8. E quedaron nada, sí. 8. Claro, pero 89 filtrouse de todo, etc. Dito isto, home, eu estou de acordo con vos, non é calquero o fiscal xeral, ten que ter unha exemplaridade que non pode ser. Como que borra? Como que vai a borrar cando os llevan a pedir os datos? Como que llevan a borrar cando hai evidencias de que foi parte necesaria na filtración interesada para ir ao acoso dunha rival política? É dicir, dunha evidencia tal, a min estou de acordo, non somos nós, non somos irrelevantes. Podemos comentar aquí na televisión, pero vamos, máis alá de que nos escoiten unhas cuantas persoas, somos irrelevantes. O fiscal xeral non. O fiscal xeral é un home que toma decisións sobre vidas
haciendas, patrimonios e suertes das persoas. E ten que ter un comportamento exemplar. E non é a primeira vez que pasa isto en España. O señor Garzón, e tamén estuvo no seu día, o mellor erades máis novos todos, os que estades aquí, pero estuvo moi gordas co Supremo no seu día e tamén con un galego, por certo, co magistrado Alberto Jorge Barreiro, que finalmente o condenou e inhabilitou para sempre. Que Garzón sempre anda dicindo, vou voltar, non, está inhabilitado de por vida. É dicir, que quen ten o poder, que neste caso o fiscal, ten un privilexio sobre moitos, e ten que ser escrupulosísimo, ten que ser hiperneutral, e non pode estar xugando ca vida da xente. E que haya borrado eso, por certo, sábese, por exemplo, chamadas a xornalistas esa mesma noite, a un deles 23 chamadas, lle fixo, a un deles, ao director dun xornal. Bueno, vamos, aquí non estamos, ahora estamos aquí en el mundo de Yupi, pero no. Vamos, o señor fiscal acabará sentado no banquillo. É moi probablemente condenado. Logo que unha das, non sei se condenado ou non, de logo presunción de inocencia, pero sí, pero o que está clarísimo é que unha das funcións do fiscal xeral do Estado tamén é velar polo prestixio da institución, da Fiscalía Xeral do Estado. Tería que terse apartado, bueno, por tanto. Pero é que ainda que sexa inocente, imaginemos que logo se acaba archivando todo absolutamente, que non se demostra nada e que é inocente de todo o fiscal xeral do Estado. Bueno, pero máis alá diso, por encima do fiscal xeral do Estado está a institución que representa, que é a Fiscalía Xeral do Estado. E unha das súas funcións é velar polo prestixio da Fiscalía. Que estemos agora falando de que efectivamente, de que evidentemente borrou datos o fiscal xeral do Estado, eso desprestixa, como eu creo que eso estaremos todos de acordo, desprestixa a institución. Desprestixa a institución. E por ese mesmo motivo, quizáis se foran, digamos, profesional nese sentido, pois dirían, mira, eu son inocente, pero me aparto porque estou evidentemente desprestixando con esta investigación, con esta imputación, estou desprestixando a institución, que é o realmente importante. É dicir, neste caso, o importante poderá ser unha persoa xenial, Álvaro García Ortiz, pero aquí o importante é a institución que representa, que é a Fiscalía Xeral do Estado. Dende logo, eu creo que hai que defender tamén o prestixio das institucións en España, porque senón é un problema que xa os cidadáns empecen a non creer nas súas institucións. É un problema importante a nivel democrático, incluso. Bueno, pois todo apunta a que non vai dimitir, porque además sigue co apoio do goberno, como estábamos vendo por parte da ministra, da voceira do goberno, Pilar Alegría. Cambiamos de tema, pero seguimos nos xulgados, porque hoxe tamén declarou Carmen Pano, non sei se lembran, esa empresaria que dixo varios medios de comunicación xa, e logo ratificou hoxe ante o xuiz que entregou ata 90.000 euros en efectivo na sede do Partido Socialista en Ferraz. E hoxe apuntou un novo dato tamén, que quen a levou ata alí foi o chofer do socio de Víctor de Aldama, tamén imputado. Que podemos dicir deste asunto? Porque é tan surrealista como sorpresivo, pero non sabemos se certo ou non. Claro, é que é exactamente eso que acabas de dicir, María, eu creo que é a clave. O problema que temos é que esta muller asegura o mesmo por segunda vez en sede judicial, pero non di nin a quen lle entregou o diñeiro, que eu entendo que se entregas esa cantidad de diñeiro, sabes a quen lle entregaches, e se ademais queres demostrar, como parece que quere ela, a culpabilidade do Partido Socialista e a trama que hai, o normal é que des todos os datos que podas. Ademais que vas como testigo, entendo que o que queres é, bueno, o que deberías querer é dicir a verdade, non? Entón, non di a quen lle entrega o diñeiro, non presenta ningunha proba, non di cando entrega, e despois sae o propio Rivas negando o que ela di. Rivas, que tamén é un testigo. A continuación dela, o que supostamente lle encarga entregar o diñeiro, di que eso non é certo. Entón chega un punto en que, claro, é como Aldama. Aldama prometeu, Sánchez, prepárate que vou... Pois que presenten probas. E que senón, ao final... Sí, o certo é que se lle dixo que acudira con... Acudiu tamén a súa filla a declarar que acudira con un abogado porque podería sair dali imputada, pero o caso é que entrou como testemunha e saiu tamén así. A ver, a min parece unha acusación moi grave. É dicir, é grave que alguén diante do Tribunal Supremo diga que pagou 90.000 euros a un partido político. Creo que se debería investigar. E tamén se debería investigar se hai alguna motivación detrás, porque se fan estas acusacións tan graves, pois, se non é certo, hai algo distinto o interese de buscar a verdade, pois tería que ter algún tipo de castigo se é que é mentira. Pero, bueno, para empezar, a min chócame, non? É dicir, chócame, digo que me parece grave e que creo que merecería unha investigación, sen dúbida. Dito isto, pois tampouco hai que creer todo o que diga calqueira testemunha neste caso. Ela mismo di, non? Que chegou
ali nun coche da propia trama. E sabemos que a credibilidade do propio Aldama, bueno, pois vai por barrios. Por onde vai, sí. Algúnas cousas parece que son certas, outras que non, presenta documentos que despois non teñen relevancia, a propia credibilidade de Aldama está en entredito, non? É dicir, eu creo que é evidente que aquí hai materia para investigar, a investigación está bastante avanzada e cun inicio bastante ben trabado, que xa deu lugar a consecuencias políticas. Hai compravendas de inmobles e de propiedades moi sospeitosas, tendo en conta o suposto nivel de vida que tiñan algúns dos responsables ou dos protagonistas da trama, e eu creo que merece toda a investigación. Se alguén ten a valentía ou a ousadía de presentarse no Tribunal Supremo e dicir eu paguei 90.000 euros a un partido político, a min pareceme grave como para que se investigue, pero iso sí, iso non é unha proba de culpabilidade como é a ida, non? Precisase probas, precisase algún tipo de detalle máis, porque senón, calqueira que diga calqueira cousa, convírtese nunha potencial condena, e así non é como funciona o noso sistema judicial. Entrar na sede do PSOE non é fácil, me refiro, hai que pasar unha serie de tornos, hai que pasar unha serie de arcos de seguridade, non é fácil entrar, calquera que de nós como periodistas axamos entrado na sede do PSOE, non é fácil, insisto, entón terá que haber algún tipo de registro, entendo se realmente entrou na sede do PSOE en dúas ocasións, ademais, en total con 90.000 euros, é dicir, algún registro terá que haber seguro. Se terá que investigar, de logo, a mí o que me chama a atención é que que non aporte ningún tipo de prova, porque está autoinculpando. Decir, unha persoa... Sí, pero curioso que non sai imputada dali. Non sai... Claro, pero é que é todo moi curioso. É curioso, insisto, claro, eu se vou e me autoinculpo, porque non estaba no foco. Isto non é que poda ser unha estrategia de defensa autoinculparse de algúns delitos para obter algún tipo de rebaixa. Non sigue unha lógica de estrategia de defensa. É unha persoa que non coñecíamos, eu dende logo non coñecía nin que existía unha persoa que se chamaba Carmen Pano, ata que de repente apareceu e dixo que eu levei 90.000 euros en dúas ocasións, digamos, a sede do PSOE. Se autoinculpou, pero efectivamente non está dando moitos máis datos máis alá do chofer, de quen a levou, non está dando moitos máis datos. Me parece realmente totalmente chamativo este asunto, pero que se investigue, faltaría máis, claro. Eu teño a mesma estupefacción que tedes vos, unha señora que se autoinculpa, porque de alguma maneira eu dinlle diñeiro e é un delito, non? O financiamento regular dun partido, pero bueno, esperemos a ver si os xuíces, tanto o CAUCO como o CAUDEF, irán expurgando, non? Sabendo algo máis. É que a ver, neste caso, eu entendo que dende os estamentos judiciais tampouco debe ser fácil investigalo, porque o que dicía Dani, se tes a un cabecilla ou presunto cabecilla como Aldama, que uns días sí e outros non, hai que empezar a, digamos, separar o pallo a palla do grano, non? Sí, señora. Saber un poquinho que é o que é certo e que é o que non é certo. O problema é eso, que se esta señora fai unha acusación tan grave, ou presentas probas ou podemos facelo calquera de nosotros. No caso de Aldama, sí que é lógico pensar que pode ter unha estrategia de defensa e que quizáis, como imputado, como investigado, tenga capacidade, por decirlo de forma coloquial, de incluso ata mentir. Sí, claro. Pode mentir. Bueno, entón se pode entender como que hai unha... O caso de por que apareceu esta muller. Dende logo. Pero, claro, non se pode mentir. Pero claro, pero es que, insisto, es que neste caso non se pode entender isto en ningún tipo de lógica de defensa, de lógica judicial. Sobre todo porque se autoinculpou unha persoa que non estaba ni no foco judicial, ni no foco mediático, ni ningún tipo de foco. De verdade, para min é un dos casos máis estranos, seguramente a nivel judicial en las últimas décadas, desde logo. Como mediador salvadoreño, efectivamente. Tamén outro caso. A veces hai motivacións estranas. Pensade que moitas das denuncias que se fixeron ao longo dos anos de corrupción foi por exmulleres que, despois dos divorcios e tal, apareceron dicindo, oiga, mire, o meu ex-marido tiña isto. Bueno, e lembramos... Foi o caso de Juan Guerra, en Galicia houve algún caso que tamén foi a dona lembro un alcalde aí pola zona de Vigo, non me acordo moi ben, pero houve moitos, e o Ibercorp
aquel escándalo financiero, pues fora exmuller dun deles. É dicir, que, ollo, que aquí... Ela non sabemos de quen é muller, pero a súa filla sí que foi moza de Víctor de Aldama. Bueno. Entón, quen sabe se por aí pode vir o lío, non? Bueno, imos cambiar de tema, que nos queda un asunto moi importante, que é o caso Monedero, pero antes de afondar pois nesas supostas agresións sexuais, nesas denuncias, nesas faltas de contundencia tamén de resposta por parte de Podemos, quero que escoitemos a vicepresidenta Yolanda Díaz nestas últimas horas facendo unhas declaracións das que xa falábamos aquí no programa antes do comezo e xa había debate. Escoiten. Yo soy vicepresidenta del gobierno. ¿Y qué ha pasado? Pues sencillamente que un periodista sin rubor me dijo directamente, me hizo un apelativo, ¿no?, a mi estado físico, que le importaba poco lo que yo dijera en la tribuna, que estaba muy bien, pero que el aspecto físico, que estaba cada día más guapa. Bueno, quen quere intervir de primeiro? Bueno, a ver, eu vou decir que falta contexto. Eso para empezar. É dicir, se di unha cousa como esta, pois falla un pouco máis de contexto. Non é o mesmo que se teño confianza cunha persoa, pois recibir ese comentario, eu, nese caso, sinceramente, non o vería descabellado, nin tampouco mal, é dicir, se teño confianza cunha persoa, que guapo estás, non o vería mal, sinceramente. Agora ben, se é unha persoa coa que non se ten confianza, e ademais estamos nun entorno de traballo como é o Congreso dos Deputados, pois evidentemente nese caso sí que se podía considerar micromachismo ou machismo directamente, non? Eso é a realidade, pero falta un contexto importante para poder analizar con coherencia e con rigor estas declaracións da vicepresidenta. A priori, se ten confianza co xornalista, que é lóxico, non? A veces, pois, de estar tanto tempo no Congreso, pois tamén xeramos os xornalistas confianza cos políticos, non? Non sei se nese caso había confianza ou non había confianza. De logo, se non hai confianza é un comentario totalmente fora de lugar. De todos os xeitos, esta era unha resposta precisamente ao caso Monedero. A min foi o que me chamou tamén un pouco a atención. Sí, bueno, a ver, o de vincular unha cousa con outra creo que non é... Igual iso non estivo moi alá, non? Para mí non está acertado. Agora, eu estou de acordo con Hugo. Eu creo que nesto alégrome de que sexa xeneracional o tema. Bueno, mellor non, pero de entrada polo menos é xeneracional. Polo menos é xeneracional. Eu creo que todo depende do contexto. Pois se ti tes confianza cunha persoa, tes unha relación de amizade ou de colegas de traballo e aí esa confianza de que un día cho digo eu e outro día me dis ti, vale. Pero é certo que a vicepresidenta do Goberno recibe ese comentario por parte dun xornalista. Gustaríame saber se os homes que forman parte do Goberno reciben eses comentarios por parte das xornalistas mulleres, porque estamos no de sempre. Se Yolanda Díaz fora Carlos Díaz, recibiría ese comentario? Non o sei, pero dubido. Vieito, discrepas? Sí, a mí parece un asunto menor, absolutamente menor. É dicir, creo que este país e as competencias de Yolanda Díaz son moito máis... Hai un gran debate se está falseando ou non as estadísticas cos fixos discontinuos e tal. Isto parece un tema absolutamente menor. Pareceme moito máis grave o de Monedero, Errejón... Agora imos con Monedero. Que, claro, a veces cando eu escoitaba algunha da xente do entorno femenino de Podemos, eu a veces decía, pero con que xente estarán estas mulleres? Porque eu no meu entorno naide fai esas cousas que elas dicían que se facían, non? A min, non sei, a min que a Yolanda Díaz lle parezca mal que lle digan eso, honestamente, pareceme absolutamente intrascendente. Eu que espero que teña, digamos, con Garamendi moita confianza en Yolanda Díaz, porque Yolanda Díaz tamén lle dixo que vou apostas a Garamendi. Sí, hoxe sacaronlle toda a hemeroteca. Seguindo co relato que decía que eu decía ao inicio, ¿no? Decir, espero que teña moita confianza, porque se non ten confianza con Garamendi, de logo tamén o comentario que dixo Yolanda Díaz de que vou apostas hoxe. Decir, eso de logo tamén estaría fora de lugar. Todo depende do contexto, ao final. Basteiro. Bueno, eu creo que o galego e o español teñen unha polisemia maravillosa que fai que cando decimos cabronazo, pois en contextos de moita confianza, pois poida ser casi familiar e noutros un insulto. Ou un maricón, que en algúns contextos se pode utilizar entre persoas LGTBI, ou tamén se pode utilizar para darlle unha paliza a un mozo na Coruña ata matalo. Exacto, sí. Depende, evidentemente, do contexto, non? Pero que as mulleres reciben unha dose de machismo por o mero feito de ser mulleres, pois a mí pareceme... A vicepresidenta do Goberno? Tamén. Sí, claro, María. No Congreso dos Deputados. Igual, sí. No, mira, eu estaba a lembrar agora aquela frase de Alfonso Guerra
que eu creo que foi en Antena 3, estaba desacreditando, estaba moi en contra do que propoñía Yolanda Díaz, en un momento escapouse e dixo: esta vicepresidenta que se pasa el día de peluquería en peluquería. Este era un pouco o argumento político dun vicepresidente do goberno como Alfonso Guerra, que, bueno, intelectualmente ten merecido bastante recoñecemento neste país e que, bueno, pues ten unha belleza así un pouco extraña, non? Pero non tan extraña, tendo en conta que o machismo é algo estructural que está nas nosas vidas, non? Cantas veces se fala das ministras mellores vestidas ou peores vestidas, ou cantas veces se fala de políticas como histéricas, ou se lle ridiculiza, paralizaron a Moncloa, ou se lle ridiculiza como rapaciñas, ou todo ese tipo de cousas. Eu creo que é algo que está aí e non se pode comparar, eu creo que nunca, ao contrario. Es decir, porque non é tan habitual, como decía ahora Aida, e porque non adoita ter as mesmas consecuencias. Dito isto, a min pareceme, bueno, algo anecdótico dentro do que estamos a falar, como decides que é o caso Monedero. A propia Yolanda Díaz, no seu momento, se fixo viral con moitos comentarios nas redes sociais desa foto que estaba na perruquería ou estaba ali, digamos, pues creo que era co pelo, etc. Se cargaron as redes sociais de comentarios, incluso cando Ayuso pues fixo tamén un posado, digamos, non recordo en que revista, pues o mesmo, está máis gordiña, está menos gordiña, non sei que. Eso, casualmente, estou de acordo totalmente. A mesma ocurre coas mulleres. Imos deixar xa este tema porque era un mero apuntamento que non quería ter tanto tempo. Ao final perdemos o fío do importante que o caso Monedero. Varias denuncias, deixa de acudir ás clases que estaba dando na Universidade Complutense, ábrese unha investigación e cárgase tamén contra Podemos. Escoiten. En tanto en cuanto la denunciante no quiere continuar con ese proceso, nosotros no podemos suspender de militancia. Porque tiene que ser la Comisión de Garantías, a través de la denuncia de la denunciante, la que evacúe esa resolución si el proceso continúa. Conteinas, ata 15 veces preguntouselle nesa rolda de prensa a Pablo Fernández polas medidas que tomara Podemos con respecto a Monedero e a súa militancia no partido. Esta foi a resposta que deu en todas e cada unha delas. Aida. A mí non me vale, a verdade, como cidadá e como xornalista, pero bueno, aquí estamos para verter opinións. A ver, este fin de semana Ione Belarra dixo que os medios de comunicación estaban de novo protagonizando unha campaña de persecución mediática contra eles. Eu creo que iso lles fai un flaco favor. Eu preferiría que me explicaran exactamente que o que pasou, por que non decidiron facer unha investigación interna e por que non decidiron publicala. Porque estaba claro que se hai anos xa hai persoas que están dicindo que este home non ten un comportamento adecuado, Monedero continuaba indo a actos de partido. É certo que pouco a pouco foi saindo da cúpula, pero que ao final seguía presente, seguía intervindo, seguía sendo un tertuliano. E o que non pode ser, dende o meu punto de vista, é que isto o saibas e digas, bueno, as víctimas querían discreción, por suposto, sempre hai que protexer as víctimas e que elas se non queren que saia o seu nome, que non queren expoñerse, non as expoñas, pero unha investigación interna dentro do partido hai que facela. O maior argumento era, de feito, que non completaran un formulario, non? Non, increíble, porque ademais moitas veces falamos de que fallan os protocolos, non? Unha cousa así como que é recurrente, non? Pois aquí xustamente non, é dicir, o que se nos di é que se aplicaron á perfección os protocolos, non? Todo se fixo conforme aos protocolos. Bueno, pois aquí algo está a pasar, non? Pois está mal o protocolo. Non está mal. Eu creo que non está mal o protocolo, o que está mal son as persoas que aplican os protocolos. Os protocolos non se aplican automáticamente e os partidos teñen moitísimas posibilidades. É dicir, é que ata o de agora non temos constancia de que a Monedero se lle pedir algún tipo de explicación. Non facía falta revelar a identidade das persoas, que ademais non se sabía, porque a primeira desas denuncias que coñecemos parece que é en plural, non tampouco é moi concreta, pero bueno, é dicir, algún tipo de explicación de Juan Carlos, que hai de isto, non? É dicir, algo, non? Tendo en conta que é un fundador de Podemos e que ademais que é unha persoa que ás veces ten actuado como unha especie de voceiro oficioso, non? Que decía as cousas que o mellor Podemos non se atrevía a dicir se é que queda algunha. E a min pareceme inverosímil, non? Que se poida defender non facer algo máis, mesmo se os protocolos se aplican desta maneira, non? Non sei, eu creo que hai moitas cousas que vamos sabendo,
nestes últimos meses que deixan a Monedero nunha situación moi frágil, cousas que sabemos que vamos sabendo da universidade, e que, bueno, que ao final todo non se volve o mesmo punto, non? Dice Miguel Lorente a frase aquela de que uns partidos non se diferencianse doutros non no número de machistas, sino no número de feministas. Eu creo que Podemos ten un historial na loita polo feminismo, como ten Sumar, que tamén ten afrontado casos como Errejón, que creo que é constatable. A mesma lei de só si e si, por certo, unha dos avances que ten, é que fai o Estado responsable da seguridade das mulleres mesmo se non hai denuncia. Esa é a lei que abandeirou Irene Montero, non? E no seu propio partido fai falta encher non sei que formularios para que alguén mova un dedo. Eu creo que están nunha situación moi complicada e que non lles vai bastar dicindo aquí todo se fixo moi ben e os medios teñen que reflexionar. Soa raro, están preocupados porque nas enquisas estaban subindo, agora volven baixar. Dende logo estas semanas non están sendo fáciles para Podemos. A primeira explicación que deron de Podemos é que apartaron a Juan Carlos Monedero. Logo, cando xa se descubriu que efectivamente continuaba indo a mítines, continuaba no entorno mediático de Podemos, non, e que agora, bueno, non se lle apartou porque apartámelo un pouquiño, non? As víctimas non quixeron continuar adiante co proceso. É dicir, para empezar, se houve un cambio, digamos, de explicación. Entón, eso xa nos alerta, non? E segundo, eu que creo que neste caso, claro, é dicir, era Voz Populi, era Voz Populi, incluso tamén na propia Complutense, o sabían en Podemos, como están a dicir incluso as primeiras víctimas denunciantes, o había tapado Iglesias, según dixo a primeira víctima que públicamente denunciou isto. O que pasa que era, como diría Tania Sánchez no caso de Íñigo Errejón, era un activo político. Era un activo político. Isto dixo Tania, cando foi o caso, cando apareceu o caso Íñigo Errejón, isto é un activo político, dixo no plató da Sexta, na Sexta explica. Bueno, eu creo que neste caso é o mesmo. Era un evidente activo político Juan Carlos Monedero. Se o apartaron de verdade, igual os periodistas, os jornalistas empezábamos a investigar de por que se apartou e por que non se quere saber nada en Podemos xa de Juan Carlos Monedero. E se acaba sabendo todo o que finalmente se acabou sabendo porque, insisto, era Voz Populi. Que está pasando, Vieito, en Sumar, en Podemos, en estes dous partidos, con estes dous casos, dous partidos que abanderan precisamente esta loita, non? Bueno, como acudindo ao refraneiro popular, unha cousa predicar e outra dar millo, non? E claro, é moi fácil decir que hai que facer, pero despois na vida persoal de cada un. Eu tiña sempre un compañeiro, lembro na Voz de Galicia, eu sempre lle dicía, fulano, a revolución faise nos primeiros metros cuadrados, non en África, que hai que facer, pero estamos moi lonxe. Trata ben aos teus compañeiros, cuídaos, non? E entón eu creo que a primeira maneira que tiña Podemos de demostrar a súa militancia nese feminismo real sería demostrando que as mulleres que se moven ali son ben tratadas polos dirixentes. Porque me temo que ao mellor hai algún caso máis que non saiu á luz. Pero xa de que, Vieito, porque xa non queda ninguén da cúpula de Podemos. É que era certo que había moitos rumores de que había como certa alegría no trato, incluso cando algunhas eran alumnas, cando eso aí xa hai un posible delito de estupro, pero se non hai denuncia non hai nada que facer, pero cando ti eres profesor e ela é alumna, aí hai unha prevalencia de autoridade que é a figura de estupro, non? Pero, insisto, que non hai ninguna denuncia, pero si hai un run de que esta xente non tiña comportamentos moi homologables co que hoxe en día o comportamento dun home e unha muller, non? Pero dito o cual, eu creo que efectivamente que hai el sí, solo sí, sí e sí, e é sorprendente, a veces eu, e volvo a decir, decía, con que homes están estas mulleres para que digan as cousas que din? A ver, Vieito, pero é que, vamos a ver, tampouco é que a realidade sexa únicamente, igual que a realidade non é únicamente na burbuxa que me movo eu, tampouco é na que te moves ti, quero dicir que sabemos que si hai moitísimos comportamentos machistas cos que convivimos diariamente as mulleres. É certo que depende moito do ámbito, depende moito das persoas coas que te movas, pero eu sí creo que a lei do solo sí é sí, inda que efectivamente tivo unha falla gravísima, sí aportou cousas moi boas, aumentou a protección ás mulleres, a prevalencia, o consentimento era algo importantísimo que non estaba atado de agora recollido desa maneira. Eu teño 67 anos e a miña relación cas mulleres sempre foi
con permiso delas. Claro, E pero máis, hai eu moitos iba homes que non eu me aplican Eu iba eso. no meu pobo a unha verbena e dicía, bailas? E dicíame, no. E eu iba No, dicíanche que non, Vieito. por rabo das pernas, Vieito. e No, pensaba non che que toda dicían a que no, verbena estaba Vieito. vendo que me dixera que no. Outro día, Eso sempre foi isto así. que dicides moito, outro día na clase do Máster del País pregunteille aos alumnos non había ningunha muller na sala que non lle tocaran o cu algunha vez ao longo da súa vida. E de feito algunhas dicían, que dis? Ao longo da miña vida? 20, 30 veces como mínimo. Pois... Pois non sei con que Non sei, non sei. Entras en calqueira bar, entras pola noite ás 2 da mañá, Debe ser que eu non vou ás 2 da mañá, pero... Porque tías a verbena, a buscar o sí do baile. Pero cantas Verdad? veces, home, pero é como eu, seguro que moita xente que nos está escoitando, pero cantas veces somos hiperrespetuosos. Que haya Quedamos normales, sen por tempo, suposto, señores, sempre vai quedamos haber. sen tempo. Despedimos por esta banda Aida Bao e a Dani Basteiro. Moitísimas grazas por estar. Hugo Pereira e placer, como Vieito sempre. Rubido Un placer. e as verbenas. Vémonos en Conexión Galicia, San María Cheda, todos os martes aquí